Era visto. O lobo. Sabes o que lle pasou a Maruja de Couto? Que? Pois na mañán entrou no galiñeiro e atopou todas as galiñas mortas. Por Dios, non? Debeu ser o raposo. Era visto. Cada vez que aparecen unhas galiñas mortas, de quen é a culpa? Do raposo. Ignorantes. Falar non ten cancelas. Se cadra non foi o raposo. O mellor foi un can. A veces os cans entranlles o instinto depredador e atacan o gando, as vacas, os conexos, as ovellas, as cabras. Todo. Ala, alegría. Falou Discovery Channel. Era ver, criatura. Deixaríamos aos cans cuidar da casa, do gando e dos cegos se tivesen ese instinto asasino? Como están as cabeciñas. No, pero esperade que ainda veñen máis teorías disparatadas. Aquí hai para dar e tomar. Nin cans nin raposos, Moncho. A esas galiñas matounas quen ben sei eu. Pero quen, don Anselmo, quen? Os moinantes de Carballo. Esa xente moi de andar entre galiñeiros. Home, non sei, don Anselmo. Non vou ser eu quen lle leva a contraria, por favor. Pero mataron as galiñas adentadas, Eso a xente normal non o fai. Nin siquiera os moinantes. Sí que o fan. E sabes por qué, Moncho? Porque van drogados. Fuman porros, volvense violentos e entranlles ganas de matar como o hippie aquel manso que matou a tanta xente por culpa de quen, Moncho? Dos porros. En fin, deixémonos de lerias. Nin cans, nin raposos, nin moinantes drogados. Os que realmente entendemos de fauna salvaxe sabemos quen mata as galiñas. O lobo. Pois claro que foi o lobo. Era visto. Quen ia ser senón? Sí, señor, o lobo. O peor inimigo do habitante do rural. Pois xa había 2 anos que non se vía un lobo por Lameiro, Precisamente Puscas tocáballe o ciclo. Os de medio ambiente ceibanos en períodos de 2 en 2 anos para que non deamos con eles. Pois agora que o dis, eu levo toda a semana escoitando un helicóptero. E non me parecía dos de tráfico. Ai, non? Aló? Facía un ruido como máis misterioso. Aí está, o helicóptero negro dos de medio ambiente. A ver, vamos por partes que isto pide explicación. En Lameiro temos a teoría de que son os de medio ambiente os que traen os lobos para facelo mal. Como din eles, para equilibrar o ecosistema. Caralladas. Polo visto, traen os lobos en helicópteros negros e soltanos pola noite. Pois dígovos unha cousa. O lobo foi hoxe ao galiñeiro de Maruja do Couto. E como non lle paremos os pés, mañá vai á escola e pa os cativos. Podemos facer unha batida. Eu apúntome. Eu tamén, carallo, veña. Canto antes acabemos, antes volvemos. Así somos los de Lameiro, como os vaqueiros das películas. Se alguén ven contra nós, non hai problema. Amañamos as cousas á nosa maneira, a tiro limpo. Ti xa verás como te collan a multa que che vai caer. Para facer unha batida hai que pedir permiso, animal. Pedíronmeles a min permiso para soltar o lobo nas miñas terras, nas terras dos meus pais. Pois eu tampouco lle lo vou pedir para defender o meu gando e a miña familia. Vamos, sultán. Cando nin que carallo. Desde cando temos nós cando? A familia era mellor non tela. Sí. Imos ver. Eu vou coller esta parte, a da flauxeira. Ti ata os eucaliptos. E ti ata que batas cos eólicos. Estamos? Eu, se non vos importa, prefiro ir pola flauxeira, que teño unhas cartas para Manolo do Bolo e xa me queda de camiño. Harimos Berlín. A ver, home, a que estamos? E que queres que lle fagas tú en xornada laboral? Pero podo levar as cartas e ir buscar o lobo, non? Pero isto non é serio. E que pasa? Vas ir así tamén, non? Sin poñer un chaleco de camuflaxe ni nada. Si, home. Para que me peguedes un tiro como da última vez. Tás razón, Puscas. Así de amarelo é máis difícil de confundirlo co lobo. Iso dilo ti. E o can ese aquí? O can este diz que é cazador? O can este é unha maravilla. Nada máis que lle falta falar. Mira pa aí. É unha maneira de picar o rastro. Sultán, ven. Aí vai. Tille. Naico pariu que vai para a cociña. Piches, que lideiro ten, Pois soltalo é direto á pota de callos. Maravilla. É como o dono. Tardamos en arrancar un anaco. O que non levou sacar o can da cociña de Puscas. Pero despois, démolle un repaso a monta a conciencia. A conciencia. Arre, carallo, Puscas. Nin rastro, Nin rastro. Así é todo que tan listo é o lobo, macho. Fagas caso ao que é listo
Listo é o chimpancé. O lobo é unha alimaña sen entendemento. Aquí o mérito todo é dos de medio ambiente que os agochan co seu helicóptero negro. Coño. Que, como foi? Ben, quedaronme 3 cartas por entregar e 3 as levarei mañá. Tan payaso, As cartas non, o lobo. Que lobo? Ai, o lobo? Nada, nin rastro. Ves como é listo? Nin siquiera Sultán o pillou. Ai, por certo, é o can. Que can? Sultán, home, foi a cando a ti. Ai, non o sei, ven tras de min ata a casa de Manolo do Bolo e xa non o vi máis. Debeu quedar ali. Este meu Sultán non perdoa unha cadela. Eu ben. Que as mozas, campeón. Ai, que traes aí? Lembro de galiña. Ainda vai ser certo que lles entra o instinto asasino, ves? Pasa, criminal, que és un criminal. Xo sabedes, non? Hoxe entraronlle no galiñeiro de Manolo do Bolo. 15 galiñas mortas. Cousas que pasan. Pois se cadra tes ti razón. E anda o lobo por aí solto. Quen di o lobo di o raposo, os moinantes drogados, vai ti saber. Escoitade. É porque ladra o Sultán. Porque non lle gusta estar atado. E logo que fai o can atado, papá? Porque está castigado. Pero que fixo? Cousas de cans. Mamá, pero que é iso de cousas de cans? Vai ti a saber. Mexeríalle no garaxe. Así é todo, con algo de adestramento, igual se lle quita ese instinto asasino que ten Sultán, Pero adestrar un can non é educar un rapaz. Que va, quieto. O can pide diálogo. Pero a ver, Sultán, fala con papá. Que lle ves as galiñas? A carne cativa, home, cousa seca e ruín. Que é chourizo? Ai, chourizo, que eres? Chourizo está ben tamén. Non é da casa, pero acércase. Pero o mellor é o churrasco, Sultán. O churrasco, churrasco. Pero non se vai comer por aí aos galiñeiros, non se mata a ninguén. Non se mata a ninguén. A carne na parrillada. É chourizo. Un tipo de grito. Home, chourizo. Era mamá. Chitón, Listo como o avellón. O gótico. A ver, Kevin José. É moita hora, como un apuros marcho, Xa estou. Xuro vos que me deu un pistonazo no peito do susto que levei. Pero que faz así disfrazado, criatura? Que non vou disfrazado. É que agora metín-me a gótico. Pero que carallo é iso de gótico? Que vai o café con gotas ou que? Gótico a mí sóname ao tema das catedrais. Que ignorantes sodes. Os góticos son unha tribu urbana. Sí, como os indios. A que indios puscas? O di a propia palabra, tribu urbana, a mesma pinta. Pois pode ser que ainda vin eu algo deso outro día en Callejeros. Son góticos, son os que visten como as fillas de Zapatero, que van de vampiros, Deixeme buscar. A ver, Moncho, o teu Kevin leva as pintas do conde Drácula. Home, máis ben parece un tuno morto de 3 días. Non hai dúbida, gótico perdido. Así é todo o que son as modas, Modas. Se só fose unha cuestión de modas, o peor dos góticos non son as pintas. É que teñen o vicio de ir aos cementerios meterse cos difuntos. Ese é que lles gusta o satanismo. E entran nos galiñeiros a chuparlle a sangre ás galiñas. Non. Por aí sí que non paso. Home, o meu Kevin algo atordado é. E non é moi vendado, pero daí entrar aos galiñeiros, beberlle sangre ás galiñas como se fose unha de nosiña, ou andar facendo mal polos cemiterios. Ata que un día colle a Guardia Civil metendo en man a unha morta. O que, home? Como co que? O Kevin ten... Está nedados, eso que? Se quere defunta, hai que darlle difunta. Que queres que che diga, Moncho? Gótico, Moncho, é gótico perdido. Perdido estaba eu. A ver, eu entendo que a chavalada se bota ao gin toni, aos porros, a facelo túzaro cos coches. Pero daí a que che encha o ollo unha defunta, iso sí que xa non ten xeito de ninguna clase. E para el, parece un corvo tiñoso, carallo. Vou dar unha volta cos colegas. Moi ben.
Se vas á discoteca Santa Comba, non subas no coche cos borrachos, Non te preocupes. Os góticos pasamos de discotecas e de coches. Ajá. Preferimos ir a sitios inhóspitos a ler contos de medo. Así me gusta. Veña, a bordo. Ti dalle ánimos, que é o que lle fai falta ao rapaz. A sabela de estremonías que lle andan ao perturbado este na cabeza. Pero que lle van a andar? Moncho, que lle van a andar? O normal nos rapaces da súa idade, os bailes, as mozas... Tampouco sabes ti da tribu urbana dos góticos. Así non se sae do atraso na vida. Pero que hai de saber? Deixa o Kevin tranquilo. Ti non te acordas como andabas ti con aquelas sombreiras que parecías ti no casal? Por favor, non me compares, Eu levaba ombreiras porque era o que se estilaba nos 80. Pero nunca na vida lle puxo unha man enriba a unha morte, Nunca na vida. Pero que dis unha morte? Non lle quixen contar as atrocidades todas que fan os góticos. Mais que nada para non preocupala, a miña pobre. E a culpa xa é toda da nai. Está todo o día consentíndolle todo. Moncho, tes que atar curto o teu fillo. Está na idade da rebeldía. Faime caso, que eu xa pasei por iso. Bueno. Pois tede tamén foi gótico. Pero non sexas imbécil, home. Nos meus tempos non había diso. Eu fui yeyé. Vostede? Que non diría. Que dis? Eu tiña un pantalón acampanado de 60 centímetros, xersei a rayas, patillas e unha melena. Cando ia na moto a xente me dicía: «Ei, maricón, yeyé, landrú, corta o pelo e ponte a traballar». Pero eu... Intolerantes. Por sorte, meu pai convenceume a tempo de que a rebeldía xuvenil non conduce a ningures. É como falando, non? Falando, dialogando, se entiende a gente. Non. Un día deume unha boa malleira e despois mandoume cortar o pelo a cero. E dende entón, Moncho, dende ese día, son un home como Dios manda. E parece que foi Dios, porque non lle foi nada mal na vida. Que faz, fillo? Nada, estou pintando nas uñas. É normal, claro. Ai, moi ben, que bonitas. Mira, sabes como che poden quedar tamén negras sen ter que pintalas? Como? Moéndoche a pau! Ti que é o home! Eu non son tan amigo do castigo corporal. Pero os cadran par de hostias non lle viñan mal, Vou te sacar eu ese vicio de ser gótico. Pero que non son gótico por vicio, é por antía. Antía? Antía que é? Unha rapaza? Claro. Unha rapaza... Xa sabes, viva. Home, papá, non vai estar morta. Menos mal. O meu Kevin é un rapaz normal, non é un perturbado. Non sabe do peso que quitei de enriba. Eu por min iría en chándal, pero é que ela flipa co estilo gótico. Carallo, como cambiou o conto, Nos meus tempos as chavalas toleaban polos cachimáns fortes e bronceados, tipo deportistas. Pero agora non, agora vese que prefiren os tíxicos pálidos como a neve. Eu, se che son sincero, a min dame vergonza andar así. Pero é que é a única maneira de que se fixe en min. Ela tamén vai vestida así, tipo espantallo. Sí, pero é que ela está cachonda e até lle queda ben. Pois ese é o que importa. Mira, Kevin, vouche dar un consello. Nunca te avergonces de pintar a mona se é por ligar con unha rapaza, e menos está cachonda. Gracias, papá. Fillo, quérote. E agora, a por ela, tigre. Era visto. O meu Kevin José é un chaval excelente. E o meu deber como pai é axudalo en todo para que poida conquistar a idiota esa. E só se me ocorre unha maneira de facelo. Darlle o meu apoio 100%. Ou máis. Pero, home, que faz ti toleaches? Fago por apoiar a Kevin. Pero apoialo que? Quita agora mesmo esa roupa e lava a cara que me dá non sei que verte así. Cala a boca, mira, a ver, se o rapaz está avergonzado por ter que andar así, que mellor que eu que lle boto unha man, que son seu pai. Avergonzada estou eu de ter casado con un imbécil como a ti. Vou facer unhas provas. Que pouca psicología tes, criatura. Hola. Hostia, para que faz ti así? Eso digo eu, que faz ti de normal? Non tiñas que ir de gótico. Eu deixei, non? Como que o deixaches? Sí, antía botou o mozo. Era visto. Un máis gótico que ti, porque...
Non. Un dianteiro do Choupana. Tiñas ti razón, papá. As tipas o que lles vai son uns tipos bronceados e cachas. Hai cousas que non cambian. A mala reputación. Non sabedes o disgusto que ten o meu xefe. Resulta que Mercedes, a perruqueira, a lagarta, viu o coche do don Anselmo aparcado diante do Club de Alterne, do Afroditas. E claro, xa lle foi co conto a medio lameiro. Fatal. Agora todo lameiro comenta que ando nos clubes de Alterne. Eu non me podo permitir iso porque teño un prestixio, unha reputación. Imagínate, isto pode significar a ruína. Tranquilo, don Anselmo, tranquilo. Seguro que o chisme morre pronto e a cousa non vai a máis. Que non vai a máis. Mira, aquí está, mamá. Seguro que xa lle foron coa historia. Verás ti que disgusto. Pois, que lle digo? Sí, míntalle, dígalle que foi ao Afroditas levar unha motoserra. Pero serás imbécil. Para que quere unha motoserra no Afroditas? Pensa outra cousa. Hai xente para todo, Cando di unha motoserra, don Anselmo di... unha desbrozadora. Idiota, pensa algo natural, algo máis crible. Xa sei, dígalle que o que estaba no Afroditas non era vostede. Foi un ladrón que lle roubou o coche. Ah, Moncho, esa sí é unha idea. Mamá, como podes pensar? Non fagas caso do que che comenten na perruquería. Eso foi un ladrón que me roubou o coche. Non é por presumir, pero... eu contando mentiras son o máximo. Non, mamá, non colleron ao ladrón, porque a verdade é que eu tampouco puxen a denuncia. Pois, que por que non puxen a denuncia, pois... Porque o que lle colleu o coche era un coñecido. Pois porque o que me colleu o coche era un coñecido. Sí, un pobre desgraciado que quiso presumir de cochazo diante das rapazas do Alterne. Que quen é ese pobre desgraciado? Que quen é? Lino ou Puscas, Parracho, mira. Sí, mamá. Non se che escapa unha. Podería ser detective. Sí, foi Moncho. Que queres que faga? É moi lista. Adivinou non la soa. Adiviñar o qué? Que eu fixen algo que non fixen? Sí, mamá, sí. Xa o sei, debería despedilo. Sí, unha auténtica traizón. Pero comprende, leva moitos anos con nós. A fin de contas, ten unha familia que manter. Grazas, mamá. Di que teño un corazón que non me cabe no peito. Non sabe vostede ben? Sí, mamaíña, sí. Vémonos despois, sí. Non se andar. Biquiños. Mua, quérote. Adeus. Ai, Moncho, como é a vida. Estiveches a isto de quedar sen traballo. Perdón, Anselmo, non podo andar por aí dicindo que lle roubei o coche para ir ás Cucuguaias. Son un home casado. Moncho, a fin de contas, a idea de empezar a contar mentiras foi túa. Escoita o que me dicía meu pai. Anselmito, se contas mentiras, tes que cargar coas consecuencias. Era visto. A culpa xa foi miña por intentar axudarlle. Menos mal que a nai do don Anselmo é unha señora educada e discreta, que non é amiga de ir por aí dándolle a lingua. Senón... Aí ven o tigre de lameiro! Quen? A ver, non, conta! O que? Peño, home, non sexas modesto, que dona Matilde dixolle todo a perruqueira. Que roubara o coche, que gastara o soldo do mes. Pero me cago na vella do carallo. Non lle chega con andar largando por aí o do roubo do coche, que aínda por riba inventa que paguei unha orxía a todo meter. És un fenómeno, Moncho, és un fenómeno. Era visto. A ver un momentiño. A vella anda inventando o que non foi. Eu que sempre che tiven por un miña xoia poucado. Pero como miña xoia, home. Este home roubou un Audi e gastou o soldo do mes en mulleres. Ti sabes a de veces que soñei eu con facer algo así? Tampouco é para tanto, Non é para tanto. Non aquí, tigre. És un exemplo para todos nós. Veña, conta todo. Conta todo, pero o detalle, A versión X. Como lles traballa a cabeza este doume, home? Bueno, xa me diredes que podía facer. Se lles diga a verdade, rompollelo o corazón. E a fin de contas, quen son eu para botar por terra as ilusións destes dous soñadores románticos? Nunha man, o volante. Na outra,
o feixo dos cartos. E claro, xa non había volta atrás. Estaba entre ir ao Casino da Coruña ou ao San Froilán, a Lugo. Pero foi pasar por diante das cocoguaias. Luces de neón. Afroditas. E dixen eu, Moncho, se hai que facer gasto, os cartos que quedan na parroquia. Botei de freo de man, saín do coche, entrei nas cocoguaias e dixenlles, chiquis, aquí está papá. Que arroutado. Que bárbaro. Que fixeches con tanta muller para ti só? Home, por favor, Lino, esas cousas non se contan... Moncho, detalles, ó. Detalles. Mira, fixen toda canta perversión botan nas películas. O bico birmano, o Flashing Meadows e o torpedo. O torpedo! Madriña. O do torpedo inventeino sobre a marcha. Pero eles facían como que sabían, que querían quedar de entendidos. Paseime, xo sei, é que... Pero, no fondo, son amigos meus, saben estar calados. Que me miras? Nada, Papá, que é un torpedo? Pero, por favor, Kevin José, por favor. Non sabe o que é un torpedo? Un torpedo é un tipo de misil que vai por debaixo da auga. Non, papá, ese torpedo non. Digo o que fixeche outro día o venres pola noite en Afroditas. Era visto. O Lino vai de casa en casa contándolle a todo Dios o que non debe. Que tan indiscreta é a raza esa dos carteiros, meu amigo. E non lle iría tamén co conto a tua nai? Non estaba cando veu traer o correo. Menos mal. E onde vai? Sei que vai na perruquería. Calma, Moncho, calma. Estás te preocupando demais. Malo será que a perruqueira lle vai tamén co conto a Elvira, non? Kevin José, sai para fora, que teño que falar co teu pai. Pois parece que foi Dios. Vese que llo contou. Pasa algo, meu amor? Ti recorda lo que fixeches este venres pola noite? Quen, eu? Sí, ti. Non sei. Este venres? Este venres. Que sei, cariño. Iría ao Puscas, que non estou seguro. Pois eu sí que o sei. Queres que cho diga? Era visto. Agora sí que estou perdido. Este venres chegaches do traballo. Déchesmo sobre cos cartos do mes. Ceamos ovos con chouritos, sentámonos a velatela e depois marchamos para a cama. Aí está. Pero eu máis parvo e non nazo. Se botei toda a noite con Elvira. Eu preocupado por nada. Claro que me acordo. Estivamos vendo o luar, maragalloso, as dar de bullo, que simpáticas son Bonnie Ann, Lolita, bueno, é como a nai, un artista, Pois Mercedes a da perruquería. Di que roubaches un coche que gastaches os cartos do mes no puticlub. Eu? Anda contando eso por aí? Segundo ela, esti que non anda contando. Pero por favor, home, por favor. A ver, mírame os ollos. Mira, ti crees-me a min capaz de andar creándome esa mala fama de puteiro e de ladrón? Que gaño eu contando esa historia? Ten razón, Monchín. Ninguén pode ser tan parvo. Ai, que tan mala é a xente. Jesús. Ai. Oiches, vamos para a cama. Algo cedo, non? É que na perruquería falaban dunha postura que sei que é a bomba. Chamacho torpedo. O que tal inventa a xente, miña? Hola, son Kevin José e queríamos dicir que os góticos somos xente moi tranquila e que nos gusta ler. Gustanos ler libros de Edgar Allan Poe e de Lovecraft. E tamén nos gusta ler os libros da outra chavala que escribe libros de góticos. Que, ben, son uns libros así gordos, pero é que non me sai o nome. E ten películas, pero que como en Lameiro non hai cine...